Ar galleira, o grupo de teatro afeccionado que naceu en Chantada hai un par de anos, continua a reforzar o seu proxecto. O día 8 presentan as novas ideas para o curso 2017-2018 no Telecentro de Chantada. Ese mércores poden presentarse ali todas as persoas que teñen inquedanza no mundo de interpretación ou nalgún dos aspectos que rodean o mundo do teatro. Sen compromiso algún poden asistir á presentación o mércores ás 8 da tarde. E se, e se lles interesa e lles motiva, teñen a posibilidade de integrarse neste grupo aberto e activo e desenvolver as súas capacidades e creatividade, tamén con fins terapéuticos.